Monchiña! María! Estou aquí, vente praco! Aterriza! Aterriza. Veñas. Que tal vas? Eu vouche ben. E ti como vas? Eu vou ben. Ainda fun ayer ao toxo e picoume unha culebra. Teño pernas que parece un bombo. Tes o pé que parece un bobo, pois... A min outro día, mira, eu fora co meu home ás vacas, a colle e dime meu home, quédate aí, porque fomos a botarlle a vaca ao boi e o boi dixo, non, eu vou a pola persona, non vou a pola vaca. Que tal vai teu home? Sei que vai a moitas festas e todo iso, e lle compra petardos. E compra petardos como os nenos pequenos e bota fuegos ali como os nenos pequenos e despois veñen e despois van borracho para a casa. Ti sabes canto gastou outro día en Cuba Libres? Canto? 65 euros. E dixon, ai José, para que gastas tantos cartos nos Cuba Libres que fai falta para a comida? El, non. Eu se quero vendo un becerro, que teño 5. Tes 5 becerros? Si. Eu só teño vacas, porque os becerros xa creceron todos. Pois hai que botar o boi á vaca. O boi á vaca? Non, xa lle botei, pero o boi quéreme a mí, non quere a vaca, que o boi non é parvo. Ai, pois, xa sabes o que te que facer. Teño que ir ao traumatólogo aquel, que co meu fillo, que estaba oreado da cabeza. Eu 26 de maio vou facer análisis. É de que? Vou facer análisis do sangue porque eu sabes que a mí gusta me ver na comida unha taza de viño, como Dios manda. É un bo cocido. É un bo cocido, pero o cocido comese co viño, que sabes ben como é, non? A mí gusta me ver 2 tazas ou 3 de viño e dá gusto comer. Hombre. É un cafeciño a acabar a comida e aquilo quedas como un rei, pero dixo o médico, hai que comer máis verdura, señora, hai que comer máis verdura. Pero, ora... E dixen eu, médico, vou traer o bastón que che dou con elas no medio das crins, a mí non me fastidias. É cando nos mandan comer así as leitujas, que deben pensar que somos conexos ou cabres ou... Si, eu o médico xa o teño amenazado, ti recétame ben, que como che colla mal douche no medio das crins que quedes aquí no chan, vas para baixo terra. Doulle traballo ao señor cura. Teño moito alcohol na sangre, teño que ir a facer os análisis. E tes alcohol na sangre? Teño. Bueno, pois bota ya a oxigenada, que máis que se dá? A oxigenada? Alcohol, a oxigenada ven sendo todo o mesmo, só que o alcohol pica. O alcohol pica, sí, pero a oxigenada, entón teño máis agua que sangre. E faz ben, a miña. Sí. E sabías que meu neto xa buscou moza? Xa buscou moza? Sí. No, Eche moi bo rapaz. Eche moi bo rapaz? No, sí, é moi estudiante, a verdade é que sí. E, home, chegounos con un o couso ver quen quita un. Cuidadito. Un sacou? Si, ó. É boa nota. Di el que a nota máis alta será un, e a nota máis alta é un 0. Suele quitar moitas veces, moitas veces suele quitar ceros. Teño que ir alá, Eu vouche despois, que eu estou moi mal das rapaciñas, eu vouche despois. Veña, miña amiga, xa nos veremos. Vexate despois, xa traen as patatas que mañán hai que ir darlle a marcha co lejón. Eu sigo xa aquí cortando trigo. Ai, Dios mío, que acaban comigo. E volves a cerrar o xogo? Por vol! Como? Tens que ir con todos, tú te ir con todos. Hola. 97, Vente ti, pa aquí. Correcto. 74. Doblen, apuesten. Una chipiones, boto aquí que iba a facer unha revuelta con la sorsa. Veña, bota. Ya botei. A ver, A mí ten unha cerveza. sí. Dime a espada. Non faz arrullo. Antonio, tú vais para todos que invito eu. Pa mí das espadas. A ver, vamos, señores.
Aquí este señor está aquí. Anche caese alguno al chipirone! ¡Chipirones! Hai unha de zorza, que los chipirones los ten joco! Unha zorza! ¿Qué perdió una de zorza? Aquí, aquí, é outra! Tranquilos, caníbales. Aquí! Chipirone é aquí, cachillos! Mala partida. Por aquí, vete para allí. Manolo, chámate. Que ve? Oh, señor. Ahora non quero Que tal están os petacos? Boas pero frías. ¿Qué pasa? No, deixa que te pago eu, pago máis dúas cervezas e pago máis zorza! Non pasa, Toma, gana na mano. Non pasa nada, hombre! Non pasa nada! Chegou, é o Brasil chegou. Acabouse a crise! Non, era coña. Oi, rapaz, ven me axudarme a xir a vaca. Vamos. Por noche 5 pesetas. Primeiro vamos tomar algo aí. A ver, ¿Qué quieres? chaval, Una cerveza. vamos a cerveza. Ponte outro po, chaval. Otro para ti. Veña, cantos son? Tanto, todo 20. 20 pesetas. Ya. Toma. Toma. Como te dijeron que non era Ah, É como te vai a vida. aí che ven. Ahora no colegio andanlle aos estudios e as tareas. Esto es moito, Iso é normal. Sí. É normal. Os profesores tamén son buenas piezas. Antonio. Aí no colegio de Lama hai cada un. ¿A que sí? Ai, Está buena. Vamos. atá, veña, vamos. Jala aí. Hasta mañá. Pois é pa juego, Chao. Que despois veño. Hasta mañá. Vamos. 70. Ama, foi ya, se vai recollendo. Sempre fan o mismo, deixan os periódicos encima. Mira, o que apañamos en todo o día. Estamos aquí reunidos para celebrar el funeral de Faustino López Rodríguez. Un minuto de silencio. Podéis acercaros a dar el peso. Ai, meu filho, Que raio de que nos quitan o puesto. Ai, Dios mío, que foi morrer con 98 anos. Tiña toda a vida por diante. Sí, meu fillo, que foi morrer. Ai, Dios mío, Dios mío. E cantas escaleiras contaches? A ver. Deixa que se vaya en paz, que tamén non merece. E ti andabas de coas pedras ás cabras de Don Aquilías. Ai, pájaro. Pájaro. Teño un pañuelo, Marviña. Non me romperías ninguna escaleira. Ui, que fofo está. Non me romperías ninguna escaleira. Mira se leva algúns cartiños, porque... Non leva nada, parece que non leva nada. Está pelado. O traxe, hombre, que debo ser alquilado, e a caixa tamén.
A caixa méteno para dentro, méteno incineraron, porque No, a vida mira, está moi pobre. se me rompeu algunha escaleira, vou nos enterrar e vendo o traxe na feira. Algo de perlillas van nos dar. Unos 50 euros, no trae mucho. 50 y algo, sí, pero alquilalo. Zapatos de piel. Son 5 números máis grandes que o del. É que lle fixo esta caixa, hombre, que lle fixo esta caixa. Que fixo esta caixa, non ten alma, non ten alma. É de que foi morrer este homiño que me enterei onte con Monchiña cortando a palla. Entereime onte. Non morrera caindo das escaleiras, miña filla. Non sei, non morrera dun infarto, Moncha. Bueno, ali hai máis baixos que na guerra contra os rusos. Ai, este creo que é meu fillo. Xa non sei, creo que era meu. Desperta, amigo, que me faz moita falta. Ai, as miñas rodillas. E vos? Onde estou? Un milagro Eu non de Cristo. Resucitou. Corre, vámonos. Mira, fila. No, ¿qué me hizo? Hay que saber qué te pasó. Ai, mira, ai, que minifalda máis cómoda. E comprei na fiera.